vou poder falar contigo. Tiña que terminar un libro para castelano. Ai, nada, tranquila. Ari, isto é moi aburrido. Por que non xogamos a algo? Non. Veña, Ari, xoga comigo. Estou ocupada. Non, veña, seguro que non é tan importante. Xoga. Ai, de acordo. Ven, ven. Pois o meu novo xogo consiste en poñerse de rodillas e dar 5 voltas e despois tes que pensar... Xa, é que entre toda esta xente aburrida. Pois non, Ari, ti non entendes, non é parte do xogo. Bueno. E agora que miro, estes son os adolescentes. Que sosos. Van vestidos de cores oscuras. E levan gafas de sol cando está nublado. Ademais, van posando por aí co móvil. Esas fotos son para o Facebook, o Instagram e o musical. Ah, sí, xa sei. Un día entrei na habitación da miña irmá e díxenlle: oye, queres xogar o meu novo xogo? Era, ai non, non, vete que teño que facer unha foto para o Insta. E puxose. Xa. Oye, Ari, Isa, non é Roy? Ah, pois mira, sí. Roy. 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 Que borde, non me fai caso. Xa, que borde. Mira, esa non é Leire. Leire, onde? Leire, es verdad, Leire, Leire, Leire. Hola, Leire, hola. Oh, nin caso. Dios, ora. Xa. Mira, estánse separando nos grupos. Aquí chicas e ali chicos. Estás pensando mesmo que eu? Chispa, se o próximo ano imos ao instituto, teremos que saber máis sobre eles. Leire filtraxe. Piramos, piramos. Hola. Adeus, que majas. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Primeira vez. A primeira vez que fixen aquilo. Aquilo. Pronome demostrativo de terceiro grau. É neutro. Non é nin masculino nin feminino. É neutro e utilízase para sinalar o máis afastado do falante. Pero imos falar de lingua ou que? Que a min pareceme moi ben. Porque a lingua para min é, non sei como dicilo, fundamental. Que pasa? Que dixen? Pois non, non vimos falar de lingua, non. Aquí trátase da primeira vez. A primeira vez en xeral. Porque claro, para todo hai unha primeira vez. Que sí, que por amor tamén, nos seus múltiplos aspectos. E se non, recordade con 12 anos, cando entramos ao instituto. Cantas primeiras veces, ou poucas, puderon cambiar a nosa vida. Iso, por favor, imos a falar de primeiras veces. Por exemplo, eu, a primeira vez que puxen o pé no instituto. Deus, que grande era todo. Eu viña con miña nai da man. Hola, mamá. Sí, tiña 11 anos e vin a xornada de portas abertas. E non se me ocorreu outra cousa que traer a mochila de Hello Kitty. E tanto que pasaron un ano chamándome... Kika Kitty! Non lles gusta Hello Kitty? Que raros. Pois eu nunca podería esquecer a primeira vez que vin a Lena. Levaba un peto rosa e o pelo máis bonito que vi na miña vida. Que pasa? Que pasa? Só somos vos amigos. Sí. Ai, os amigos, pero que importantes son no instituto. O cabezota que eu era, pero vea, tiña razón. Aquel mozo, bobo lo decir, era bobo. Pero vea, fíxeme ver as cousas claras. E se non é, que non hai que fixarse nos fillos. Non pasa nada, tía. Somos amigos. Logo decateime de que estaban a sair xuntos. Bea nunca me dixo. Moza,
Silvia, que o sinto. Sinto. Que é o que máis pude sentir eu en todos estes anos? Ah, sí. Aquela vez que lle fixemos chorar a profesora sustituta. Estaba a sustituir a Teacher Thatcher. Chamábase Rosemary. Nese momento, pareceume tan boa, tan soa, tan experta. Nese momento, dime conta de que estaba enamorado de Rosemary. Escapouseme, sinto. Iso, rapaz, chamase primeiro amor. Chega así, como un WhatsApp. E antes de que te deas conta, líchelo, que non sabes nin que non envía. Pero a min pasoume por Tinder. A verdade é que nunca chegamos a quedar de verdade, na realidade. Pero é que parecía tan guapa e... que máis dá? Xa o sei, pero... que máis dá? Que máis dá que a foto fose falsa? Ela queríame polo que eu era, non como os meus pais ou os meus amigos. Ela queríame de verdade. Joder, o recordo é bonito, vale? Como eu foi peor? Tocábame expoñer en público, eu estaba nerviosísimo, xa sabedes, a primeira vez. Encima, a Revolución Francesa, causas e consecuencias. E diso que subín a tarima e Rocina pasou a zapatilla. Sou como un peido un catratempo. Foi a zapatilla, Bueno, igual colle o Batsbuni e dime se vou a empezar polas trompetas da Marsellesa. Foi a zapatilla. Vergoña, vos non sabedes polo que pasei eu. Estaba tolo por un xogo do FIFA. E imos ao Carrefour e esquecime. Pero veña, roubao, que está todo fácil. Sí, fácil. Pois pillamos segurata. Se ata fixo quitarme a roupa. Buah. Foi a primeira vez que roubei algo na miña vida. Roubar? Hai que chamar a policía. Vergoña que me fixo pasar a min o meu pai un día. Vai e dime que me quere explicar como se fan os fillos. Ben, o home mete a súa cousiña... Súa cousiña, papá? Mira, esa foi a última vez que lle deu polo tema pedagóxico. A primeira vez e a última. Chame un día, cólleme o meu pai e dime: veña, Roy, que temos que falar de home a home. Roy, se bebes, non conduzcas. Roy, póntelo, pónselo. Roy, non deixes que as drogas decidan por ti. Joder, parecía que estaba a ver a tele. Total, que collino polo ombreiro e dixenlle: veña, papá, vai soltando a paga, que facenda somos todos. Neste instituto aparecen por primeira vez na nosa vida os problemas. As eternas inquietudes expónsenos agora. Agora, precisamente, aparecen as preguntas existenciais na súa máis complexa e científica formulación. Got the chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking, plus she good at drumming cobras. I feel like I'm chosen, but she ain't the only one. Oh, got the chick I call it Katia. She be acting bougie, then she came through and tied me up. Now she just a groupie, got the aura of the mafia. Her friends wish they knew me, but they ain't the only one. What they want, what they want, what they want. Dollar signs, yeah, I know it's what they want. What they want, what they want, what they want. ¡No me crecen! Y'all ain't fooling me at all. I've been at this Chamaránme para sair con eles. shit for 9 years. Now they start to call. I'm a DIY pioneer. They trying to get Onde vou con estes grans? involved. Yippee-ki-yay, higher. Got to set it off. I'm probably Que non me vexan coa miña nai comprando a roupa. the only one, yeah. I'm correct when you approach me. Todas son máis guapas que a min. I can size you up, taking all the shots like Kobe. Almost 81, guess I got to play the goalie. O Richie, ese sí que liga. Go and save me some, I'm probably the only one, yeah. Compramos moto dunha vez ou só estánme vacilando? Pero cantos
con ir maquillada da rúa. Ou que te digan guapa por primeira vez e que non sexa a túa boa. Con sair de vacacións cos teus curmáns. Cando descobres que non es invisible, ou polo menos que non queres seguir sendo. Que te besan no concerto de Taburete e con un mozo que ninguén coñece, aínda que sexa o teu primo. Que te besan no corredor, expulsado. Ou cando sacas un 10, a nota máis alta de toda a clase e os teus apuntamentos cotizan en bolsa. Que esteas a falar co tío máis buenordo de todo o instituto e pasen a Silvia e as súas amigas. Que se decaten de que tes un novo iPhone ou as últimas Nike. Dormir fora de casa e descubrir que se pode vivir sen pais. Ou que os teus pais deixen de discutir. Soñar con o meu primeiro móvil. Paraste vos a ler as letras de violadores do verso? Non. Pois por eles escribín o meu primeiro poema. Titúlase Quérote. O título completo é Quérote Churri. Ao violista os che daría por fin o que lle pediches na carta. Que? Guess it's true, I'm not good at all understand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to Primeira vez. Lembraste de alguma primeira vez de algo? A mí non se me ocorre nada. Ben, sí. Lémbrome da primeira vez que intentei matar a miña irmá pequena. Que? Sí, eu tiña 3 anos. Non me lembro de nada. Pero miña nai contoume que sí, que intentei matala. Pero como? Pois tirando a unha piscina en Mallorca. Ela tiña un ano e non sabía nadar. Así que meu pai tivo que lanzarse a rescatala. Castigaronme 4 semanas en na piscina. Normal. Unha cousa que si lembro é que dende aquel día miña irmá e máis eu odiámonos. Sí, odiámonos. Pero menos mal que meu pai non lle contou nada disto a miña irmá pequena. Que si non, odiaríamos ainda máis. Un marica entra nun bar. Un marica entra nun bar. Non ten graza. Pois antes sí queríamos. Antes, sí, antes. Pero non do chiste. A mí nunca me fixeron graza os chistes de homosexuais. Ni nos de tartamudos, ni nos de gangosos. Eu, con Raúl, ríame por outras cousas. Pois eu os vou apuntar todos. Todos os vou apuntar. Para que non se me esquezan, sabedes? E tamén as súas frases máis célebres. Os seus chistes, as súas paridas. Vou facer para mí só un arquivo con todas as frases e as paridas de Raúl. Un arquivo. E colgareino na internet, para que o vexan en todas partes. Por que os chineses teñen os ollos así, Por que? Pois porque arroz estriñe. Cría corvos e terás moitos. Oia, canto custou vos? €1. Ben, pois me quedo con el. Oia, teñen bocadillos ricos? Home, depende. Lucas, tranquilo, non berres. Van a ir en todo o tanatorio. Todos estamos contigo. Vai, saca o móvil. Queres apuntar para a página web de Raúl? Lembraste do que decía que andía a contar un chiste malo? É máis malo que un bocadillo de atún con polvoróns, dicía, lembraste? Gustaba inventar bocadillos imposibles, marmelada con olivas, chourizo con Nutella. Vai, veña, apuntas tonto. Parece que o gravatas das clases en chinés, si non lle entendes que che dean. O que dicía cada vez que saía dun examen de física. Non sei se cortar as feas ou deixar máis longas. Un momento dun café, fai. Chop! Raúl Esparza, o noso amigo, ten 17 anos. En xuño de 2018 terminará segundo de bacharelato e aprobará selectividade con 8,2, aínda que non é moi estudioso. Pero cando exixen, el responde. No 2022 terminará os seus estudos de Inxeniería Industrial no CUBI, aínda que non é moi estudoso. Ali, no Cubi, Raúl coñecerá a Elena, o seu gran amor. 2 fillos, Ana e Xoán. Traballará un tempo en Estrasburgo, aínda que non é moi traballador. Non sei se dicir. Sí, terá un asuntiño cunha compañeira de Polonia. O seu matrimonio sobrevivirá, pero nunca será o mesmo. Entón, os 4 volverán a Vigo no 2030 e terán un chalén canido. Raúl sobrevive a un cancro linfático e Elena a unha mastectomía.
Poderíamos dicir que foi un rapaz feliz, non? Raúl non ve a curva, Non ve a curva. Ten 17 anos, case 18 e non ve a curva. Para todo hai unha primeira vez, para ver a morte e para morrer. Entramos outra vez. Entrade vos se queredes. Dende agora Raúl vai vivir en internet. www.raulesparza.com. Ao meu avó eu quíxeno moito. Chamábase Cándido. Dende logo hai que ver que non me expuñan antes. Eu sempre me lembro dele, velliño, e coa tira de anos, pero a min parecíame que non ia morrer nunca. Eu partíalle o pan na mesa, en cadradiños, como a él lle gustaba. Agora doume conta de que tería Parkinson ou algo así, porque sempre lle tremía moito a man. Iso a nos facíanos rir unha chea. Vivíamos con el, na súa casa de sempre. Pois, o meu avó Cándido morreu. Iso gustoume. Quero dicir, gustoume que morrera así, porque o meu avó morreu na súa casa. Morreu na súa casa. Iso é o que lembro, e iso é o que vos quero contar hoxe. A primeira vez que vi na morte. Non sei, foi sen que me visen os meus pais, mentres esperábamos para que levasen. Eu entrei na súa habitación como fixera tantas veces. Estaba sobre a cama, completamente vestido. Parecía dormido. Eu acerqueime a él e toqueille a cara. Picoume a barba, como cando me bicaba. Iso gustoume. Que raro. Pareceume unha morte tan doce, tanta paz. Estoy jodidamente loco por tu amor. Estoy jodidamente loco por tu amor. Estoy jodido, mi amor. Estoy jodido, mi amor. Estoy jodidamente loco por tu amor. Estoy jodidamente loco por tu amor. Estoy jodido, mi amor. 20 minutos, que é hoxe. Hoxe por fin vas pillar cacho. O día o desembarco de Normandía, a tregua da guerra dos 6 anos, a gala de segundo de bacharelato. Por fin acabouse o instituto. Ben, dentro de 2 meses. E iso se aprobou todas. Fuá, que vertixe. Ao chollo, Xavi, que como te entro baixón agora, acabas. E eu, que me poño para a nadación? Que me poño? Estoy jodido, estoy jodido, estoy jodido. Que non, mamá, que xa non penso cambiar de zapatos. Xa che dicen que hai un mes que o teño decidido. Que non, que a carteira de man tampouco. Ai, mamá, que xa sei que ti estarías ideal coa de toda esa carteira de man e os zapatos de imitación de Versace. Que dan o pego tamén, pero que eu teño outro estilo. Ai, mamá, que me vas a fazer chegar tarde. Ainda non me vestín. Que non, iso que non, mamá. Como se chocorra escapar do curro para ver a porta da Insti, de que fago como que non te coñezo, mamá. Que sí, que faremos fotos. Que sí, que moitas fotos. Ai, pois claro que te chamarei, pero tampouco chego a radiar a en directo, mamá. Chama a porta, déixate. Adeus, pesada. Estoy jodidamente loco por tu amor. Estoy jodidamente loco por tu amor. Estoy jodido, mi amor. Estoy jodido, mi amor. Paso de frase que fixeron poñerme para a boda da prima Anita, a pijita, a Super 10. Se cando mo probei parecía Evo, vendedor do Corte Inglés. Non, hoxe non quero disfrazarme.
Pois só un pouco. O xusto para que Leire se fixe en min. É que se soubese como vai ela, é que a ela todo lle queda tan ben. E pensar que ata o curso pasado cría que era unha nena. Va, pero se é timidez, se logo é tan simpática, oxe, ten que ser oxe. Jodidamente loco por tu amor, estoy jodidamente loco por tu amor, estoy jodido, mi amor, estoy jodido, mi amor, estoy jodido. Dios, qué pasada, pero qué guapas pides. Raki, pero que colas máis así nas levas, non? Gústache, é a cadea da miña cadela, por se tiño que ladrar. Pero mira os taconazos que leva Adri. Pregúntalle a quen quere pisar. Ui, tía, pero que taconazos. Un mes enteiro custoume domalos. Pero xa sabedes, mozas, para presumir, hai que sufrir. Pois eu prefiro facer sufrir. Agora que ollos verdes, cando te vexa, vai caer de cu. Pero de cu. Ti crees? Se pasa de mí. Imbécil, como todos os tíos. Pois ti, ven que te rimas ao mastín. Para non facelo. Veña, o que non pase hoxe non pasará nunca. Imos facer como cando había que elexir estudos coa orientadora. Ou seja, primeiro descartamos o que non nos gusta. A ver, repasemos o xénero. Eu sí que necesito un repaso. Anda, arránxame isto. O paquetero. Nin tocalo. Suspenso. O farmacéutico. Demasiadas pastillas. E ao seu lado o chucho. E non metas a pata, Leire, que non se chama chucho. Chámase Jesús. Pero esta pusolle chucho porque ten unha cara de cam... Es que te le gusta tabletas de chocolate. Que empalagoso, tío. Pois está como un queixo. Va, de buracos. Por que que ver o capullo que? Ah, e o yogurín? Non sei, pero aceite perde máis que a motospinete. Ai, moza, nin é perfecto. Con Andrés chupado, só hai que falar de motos. O Valentino Rossi, de segundo B. O flipas, tía. E mire que é curriño. Xurxo non está nada mal. Desconectas un pouco cando fala, pero o tío non cala. Queda Xavier, o Toar, sabes? Sí, e ese de que vai? Pois non sei se fai interesante ou é un pringao. O que pasa é que é un pouquiño tímido. Pero... Mozas, que esa Inés. Veña, imos. Estoy jodidamente loco por tu amor, estoy jodidamente loco por tu amor, estoy jodido, mi amor, estoy jodido, mi amor, estoy jodidamente loco. Y que como ese non lle diga nada, corto las feas. Ostras, se me di que non... Non che vai dicir que non. Sofre, Xavi, que con isto volvense todas. Ai, Leire, xa me estou imaginando cando estemos bailando no Rush, como me vou fixar nos teus ollos. Eses ollos como entre verdes, azuis, marróns. Time to play the game. Time to play the game. Ollos, tío, vas a mirar os ollos. Que queres ser? Óptico, tío, ou que? A churris, nen, hai que miralas ben. Pero para ver onde agarrarte. Anda, déixate de ollos e asegúrate de que non se dean gato por lebre. Pero eu de que falo? Que lle digo? A boca dunha muller, Xavi, está composta por dous beizos, cuxa función básica é que alguén os bique. Neste caso, ti, home, ti. A verdade é que nunca falei con ela. A soas, quero dicir, pero eu creo que me sorrí dun xeito diferente. I wanna love you and treat you right. I wanna love you. Co corazón, Xavier. Tens que falarme co corazón. Leire, o curso acábase e unha etapa péchase. E quizás non volvamos vernos. Leire, foi un ano moi duro. E só a túa presenza
fixo soportable. Vale, trátase de avanzar posicións. Pero eu, que me poño? Potencia, rapaz. As nenitas impresionan esa potencia. Unha boa cazadora e un pantalón marcuti. Toma, que vexan que tes cabalos. Non pasarei calor con isto? O calor. As nenas ponllo unha boa marca. O mellor para o mellor. Toma, Lloborín. Pero eu non quero que pense que son un chulo nin un rico. Pois claro que non. Para iso o mellor é a suavidade. Algo sincero. Unha camiseta con alguna mensaxe ecolóxico, alternativo. Que se dé conta de que ti es un alma sensible como ela. Xavier, vístete xa! Perdoen, eu só viña por unha bolsa. Non sei se deron conta, pero é que nos... A ver... Pois que non os tres non existimos. Estamos vivos na cabeza de Xavier. Somos os seus asesores de imaxe imaginarios. Of my sympathy, we'll share the same room, yeah. Put your Tías, a que non sabedes o que me pasou? Conta. Colopendo, ou sexa, metade colosal e metade estupendo. Atopeime con... Mario Casas. Alex González. Ai, non se sates pardas, cun modo de instituto. Non, colopendo, ou sexa, metade colosal e metade estupendo. Pois non vos vou dicir quen é, só que quedamos para logo. Pois o chaval vai non ter difícil. Únicamente se viste de noivo de tarta de bodas. Pois, a que mola? É ultra fashion. Super cool. Non teña palabras. Customicei o tease de noiva da miña tía Anselines. A tua madriña? A que te houve unha pouco despois de casar? Que boa tua tía. Sí, increíble, pero non esta cousa como para gastar pasta, que como siga esta da crisis, ao meu pai van a botar da fábrica. Pero tranquilas, mozas, alegría. Se ti o dis, e que vos facer ano que ven, dices? Pois non sei, pensaron no ciclo formativo. Pero non querías ter psicología? Ai, é que non sei, pero sabedes que? Esa sorte, esta noite, a miña sorte pode cambiar a de todas. O home da miña vida agarda por mí. É tan guapo. Sí, pero non te vai solucionar a vida. Iso digo tamén. Claro que sí, Luis. Mereces o mellor. Oxalá tiñas sorte. É que non sei, é tan tímido, pero hoxe vai abrir os ollos. Iso. Mozas, se nos damos o último retoque. ¡Colopendo! ¡Jodido! ¡Mi amor! Estoy jodida, vete loco por tu amor. Estoy jodida, vete loco por tu amor. Estoy jodido, mi amor. Estoy jodido, mi amor. O primeiro, a matar. Convídela a unha copa. O alcohol soltanín, a limpo. E nada de, queres tomar algo? Aparece xa coa copa na man. Toma, proba isto. Está feito para ti. Pero gustaralle bailar, non? Atento a música, Xavier. Atento a música. O sinal de saída. O que baila primeiro ten moito onde elegir. Colle a de aquí e aquí. Vas pillando, Xaverino. E non esquezas. Ti marcas a distancia. Ti marcas a distancia. E recorda, o mar está cheo de mulleres. Como lle falo? De que ides falar? Pois de ti, dela, de vos. Aprende. Leire, dende o primeiro momento en que te vin, fun un parvo, que nunca te dixen nada, pero ti máis eu esta noite máxica, queres pasear? Entón, é la vida. Pero como vou saber eu o que lle apetece? Joder, pois a ver se te decachas, falando. Vale, dime que sí, que bailemos. Non se lle poñas tan fácil. Vai falar cunha amiga súa. Nunca falla. Cando aumenta a oferta, caen os prezos. Vale, pero eu... Por onde paseamos? Por onde? Por onde ides pasear? Está a punto de chegar a primavera.
o mellor momento para tombarse no esplendor da erva. O Parque do Castro. Mira. Sacas a chaqueta. Grazas. E úsala a modo de manta. Ela mirará a lúa. E ti a miras a ela. Ela estará che falando de algo. E ti falase da súa pele. A palabra pele encántalles. Cando se me acaben las palabras, ¿qué? Que pasa? Non tes brazos, tío, o que? Primeira nota, brazo polo ombreiro. Segunda, man na cintura. Terceira, asiras cara a ti. Estades de fronte. Necesitas manual de instrucción, Xavieriño? Verdad. ¿Qué pasa agora, Xavi, tío? Ostras, que cos nervos estou me vexando. Veña, tío, marchamos. O ataque, Xavi. Ataca e mata. A conquista, corpo! Pero ti sobre todo escoita. Párate a escoitala. Me toca a mí otra vez, solo con perderte ya gané. Pero si me tocarme. Yo decido el cuándo, el dónde y con quién. Que voy a darme a mí una y otra vez. Lo que tanto me quité, que para ti tampoco fue. Y voy lista para bailar, porque tú me has hecho rabiar. Y voy lista para bailar. Tengo claro que no me voy a fijar en un chico malo, no. Afuera lo malo, no. Yo no quiero nada malo, no. En mi vida malo, no. Tú ya no estás dentro de mí, se han podrido las flores aquí. Ahora yo no quiero rosas, soy el león que se comió las mariposas. Tira porque te toca a ti perder, que aquí ya se perdió tu game. Tira porque me toca a mí otra vez, solo con perderte ya gané. Pero si me tócame, yo decido el cuándo, el dónde y con quién. Es que quedé con Sonia. Sonia non sabe? Sí, esa mesma. É moi guapa, Sonia. Sí, a verdade é que é moi simpática. Gústache? Moito. Sabe, digo se te gusta Sonia. Ah, Sonia, pois sí, a min gustanme todas. Todas as mozas guapas, quero dicir, como a ti. Ah, o sea, pois creo que Sonia está por Julio. Por Julio, non tiña ni idea. O ataque? A que esperas? É que non sei por que falo de outras mozas. Ti saberás? Se cadra para darme cero? Agarra máis forte, torpe. Sabe, que creo que non me vou a caer. Sabe, escoita, fócate a mí. Ai! Como sinto? Eu máis. Que vas facer este verano? Iso te iba a preguntar eu. Pois eu vou a Noia. Cos teus pais? Non, cos meus tíos. Xavi, o teu móvil. 6, 5... Non, que mo estás grabando. Sigue bailando. Seguimos bailando ou te quedaches en cobertura? Non. A verdade é que non me vou a Noia. Vou a Australia. Por un tío meu que emigrou. Tiña un rancho e morreu, non lle escribirei. Por que vas a ir a Australia? Sí, a Manila. Marina está en Filipinas. Pero métese hondo, bañán, que se te pecha a porta. E ti este verano? Pois, miña nai quere que quedemos todo o verano aquí, pero meu pai quere ir a Fogo. Oye, Leire, dixenche... Que? Que ti, que eu, que Leire, que estás moi boa. Grazas, que romántico. Sí, por supuesto. Que estás me pisando, sabe? Nega, rapaz, nega. Pero que vaya moi ben. É que non é a primeira vez. Mira, Leire, se queres deixámolo, Déixalo, pero se nen sequera empezamos. Empezamos. Que cargo es? Gústasme? Gústase. Que bobo. A verdade é que ti tamén me gustas moito. Claro, necesitan de mí. Quietos aí agora mesmo. Onde vos pensades que
podemos juntar con elas. Estás fumado, tío, o qué? ¿Qué dice esa vaina? Aristóteles. O Nacho? Aristóteles. O grego. O filósofo. Mira, un que sabía moitísimo de teatro, é dicir que non os tres nos podemos juntar con elas. E que elas son de verdade, nos non. Anda, déxate de historias para teatrais. Home, que para unha vez que eu son a de máis alá, e ela, as de máis acá, adiante, Tenorio. O que facemos? ¡Aristóteles! Inesperadamente inesperado. Non pensedes que nunca dera un bico, xa dera máis bicos, moitos bicos, pero este foi real, foi o que me fixo sentir que era real. Con real quero dicir verdadeiro. Foi o máis verdadeiro, pero tamén o máis cutre. Veñirme a través dunha amiga, que se eu podía falar con esta persoa. Eu accedí a falar con esta persoa. Acerqueime nese preciso intre de un meu bico. Non recordo a cara que puxen, pero si as millóns de sensacións que me viñeron a corpo. O corazón non me paraba de atexar dun xeito incontrolado. A sensación de rematar de fumar algo. Que gusto. Creo que enseguei a cazar o Nirvana. Non pensei que nunca podría pasar isto, a menos que me deixara estar por... Volar, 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 no vuelo. Volar, lo que se dice volar. Volar, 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 no vuelo. Pero desde que cambié el palacio por el callejón, desde que rompí todas las hojas del guión, Venga, que comencemos la clase. mira para el cielo. Pero desde que me dejé el bolso en la estación y le de fuego a la tele del salón. Cuando vos quirades comenzamos, Nos poníamos en semicírculo y estiramos para desperezarnos. Feliz, Daniel, esos papeles. Es ropa cómoda, profe. Cómoda para sentar no cine, para expresión corporal non. Profe, para de poner un chándal e perder a elegancia. Chicos, non se pode estar sempre guapos. Ben, como dixen na última clase, hoxe imos facer unha clase de filosofía corporal. Que? Non entendo. Eu tampouco. Xa entenderedes. Como dixen na última clase, hoxe imos traballar sobre o concepto perderse. Perderse? A ver, sí. Perderse, estar perdido, querer perderse, perder para gañar, perder para topar. Profe, a mí interésame moito ese tema. Perder para gañar? Profe, os estás moi profunda. E nos estamos moi vagos. Non nos faga recordar que hoxe vimos de vacacións. Pois precisamente por iso, porque chegades de vacacións frescos, relaxados e sen preocupacións na cabeza. Vedes, tan relaxados estades que a algún ata se lle esqueceu a hora de chegar a clase. Que estás perdido. Que esa é a temática que imos traballar hoxe. Desperta, anda. Repito, perderse, querer perderse, perder para gañar e perder para topar. Pero falas de estar perdido físicamente ou outros xeitos de estar perdido? Perdido realmente ou metafóricamente?
Por exemplo, perdome moito nos exames de matemáticas, tantos datos me marean. Ou perdido metafísicamente. Quero dicir que non atopas a solución a un problema. Uf, que lío, xa me estou perdendo. O que eu digo. Eu creo que sodes a vosa parte de razón. Hai moitos xeitos de estar perdido. Ben, eu estou de acordo con ela. Quero que busquedes dentro de vos algún momento da vosa vida no que os sentistes perdidos física ou metafóricamente. E logo nos contedes esa experiencia corporalmente con palabras. E quizáis de estar perdidos sacastes algunha conclusión. Veña, 15 segundos de reflexión e comezamos. 15 segundos, en 15 segundos non me deu tempo a abrir a carpeta. Vale. Profe, a historia ten que ser corta ou longa? O que sempre vos digo. O importante e interesante é o que contedes e como contedes. Volar, lo que se dice volar. Veña, todos temos historias. Pois Daniel, comeza. Eu quixen perderme. En terceiro da ESO marchei da casa por primeira vez. Estaba tas bolas de que todo o mundo me levara a contraria e decidí marchar da casa. Sí, preparei unha mochila e pireime. Os meus pais nem se decataron, sabedes por qué? Porque só foi unha tarde. Pero que longa se me fixo. A verdade é que suspendera 5. Que cagada. Mirade, vou vos contar un descubrimento. Marchar da casa é moi fácil. O jodido é volver. Menos mal que unha amiga me convenceu. Só foi esa vez. A primeira e a última. Non me valeu de nada querer perderme. Temos historias que contar, non? Profe, a miña historia é curta. Miña tamén. Pois os dous xuntos. Eu perdíme unha tarde no baño da miña casa con maletín de maquillaxe que me prestou unha amiga. E logo, saí dar un paseo pola rúa para ver que impresión causaba. A miña maior pérdida foi cando eu tiña 6 anos. A primeira co que me encontrei foi coa cotilla da miña tía Marina. Jova, era a primeira vez que me maquillaba. Miña nai entrou cun bulto nos brazos. Mira, o teu marciño, toma, colle. Ben collino e botoume todo o biberón de riba. Que pestazo. Ao meu pai fíxolle ata graza, pero a miña nai, e se te vas maquillar, non compres os pintalabios nos chineses, que producen cancro de mama. Físicamente perdí a miña silla de bebé, o meu cuarto, o meu berce e o monopolio dos meus xoguetes. Metafóricamente perdí o amor de toda a miña familia, dos meus pais, dos meus avós. Eu estaba tan nerviosa que quería que ia ter cancro de mama. Por iso, non me volví maquillar. De momento. E desde entón, o meu irmán non me fixe de maldito caso, cabroncete. Perdí a oportunidade de ser fillo único. Nunca pensei que alguén se puidera perder nun baño. Profe, eu teño unha historia de estar perdida. Adiante. Todo sucedeu o verán pasado, o día do meu cumpleanos. Nun día que podo dicir que foi fatídico, o peor día de todo o verán, cando realmente tiña que ser o mellor. Pasáronme dúas cousas que non me gustaron nada, e o peor de todo foi que as dúas sucederon no mesmo día. O primeiro foi para mañana. Unha nena que consideraba un pouco amiga burlouse de min. Dixo unhas palabras moi feas. E eu nunca pensei que podería haber xente tan mala que intentara quitarse ilusión. Xente que molesta por diversión. Sentirme pequena e insignificante. E sentí ganas de matala polo que me dixera. Pero menos mal que despois do verán pasado descubrín que xa sei defenderme. Pero a veces o penso e aínda teño ganas de vengarme dela. E o segundo foi por a tarde. Eu e as miñas 3 mellores inseparables amigas íamos celebrar o meu cumpleanos. Tiñamos o plan perfecto.
prepararon a supermerendola na miña casa e salí coas bicis dar un paseo cerca da praia. Pois iso, que chamou unha das amigas, Xoana, para decir que non podería vir. Puseme moi triste. Pero cando rematou o cumpre e íamos levar as outras dúas a casa, vimos a Xoana indo pola rúa, rindo e charlando con outras nenas. Enfadeime tanto, sentime tan decepcionada. Seguro que vos parece unha tontería. A mí agora tamén mo parece. Pero ese día sentime moi fastidiada polas amigas que son e non son amigas. Sentime moi perdida. Os dos xuntos? A miña historia empeza así. A miña é de perder para atopar. Lucía, ven, mira, cariño, mamá e papá quérense moito, pero papá vai ter que vivir un tempo fora. Non, o meu móvil. Tiveño que entregar o tutor. Só uno medio da clase. Que desastre. E castigaronme todo o fin de semana a casa. Eu non entendín nada. Houve unha temporada que estiven perdidas. Unha casa, outra casa, un calcetín nun lado, outro calcetín noutro, pizzas. Pois iso, todo o fin de semana castigado na casa. E tiven que ler un libro. Ler un libro. Iba dun neno que se facía amigo doutro que levaba un pixao super raro, non? E dende agora, sempre cunha maleta de roupa preparada. E dende entón sempre leo e levo un libro comigo. Desde que quemé las naves y aprendí a nadar, si quieres buscarme, mira para el cielo. Pero desde que olvidé el teléfono en un bar, desde que no tengo nada parecido a un plan, te prometo, hermana, que mis suelas no tocan el suelo. Adolescencia. Segundo o dicionario familiar, enfermidade que contraen os teus pais cando ti cumples máis ou menos 13 anos. Non é mortal. O case nunca. É temporal, caracterízase porque os teus pais perden o control da tua vida. Oh, yeah. Pero iso non quere dicir que se esa primeira vez que nós, os adolescentes, tomemos o control da nosa vida. Sempre hai un momento de perigo. ¡Un momento de perigo! ¡Un só! ¡Mogollón! Atenciones. Primeira pregunta e primeiro perigo. Que se di tras consumir o primeiro cigarro? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Eu seina. Tras consumir o primeiro cigarro sempre se di: va, estou deixo cando queira. Correcto. Silencio. Seguinte pregunta. ¿Qué cantidad de sustancias nocivas conterá a composición dun cigarro? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Disculpa, pero hai que engadir as 50 sustancias que engaden as tabacaleras para que sexa máis adictivo? Para. Que se sabemos que as drogas son malas. O que tenemos que saber é se son necesarias ou non. O que sí é certo é que dentro de 20 anos terá aumentado 50% o consumo de ansiolíticos. Segundo perigo, o alcohol. Segundo os neurólogos, hai dous tipos de memoria. Primeiro está a curto prazo, que cando os teus pais fan como que non se decantan. Ui, ollos vermellos, esta nena colleu un arrefriado. Uns golfos, iso é o que pasa. Os teus amigos son todos uns golfos. Ai, coboiña que eras ti en primaria, sempre sobresaínte en traballos manuais. Sí, mamá. E despois está a memoria a longo prazo, que é cando os teus pais se olvidan de que eles tamén foron adolescentes. Ai, pero papá, mamá, vos acertabades sempre toda a primeira. Entón eu a quen saín que sempre me equivoco? Quero control, quero control, quero control, quero control. Mamá, mira. Mamá, mira, eu soy as irmáns. Ben, bolita, ben, ti non tes a culpa. A culpa é do concello.
Non, a culpa dos mestres que non vos ensinan a caer. A culpa é dos pais, eses pais que vos consenten todo. Se non mirasedes tanto a tele, nos meus tempos... Pero a vida non ten libro de reclamacións. Nin recuperacións, nin exames de setembro. E case nunca che regalan a probar. É dicir, que se acabas, que che dean. Entón, o presente, iso é o único que temos. Pero non somos inmortais os adolescentes. Claro que o somos. Ata que morremos. Así, porque nadie me ha tratado con amor, porque nadie me ha querido nunca oír. Yo soy rebelde porque siempre sin razón me negaron todo aquello que pedí y me dieron solamente incomprensión. Y quisiera ser como el niño aquel, como el hombre aquel. Veña, por que non amortizamos un pouco a ortodoxia? Un sonriso natural e un selfie. ¡Colopendo! O que nos hagan o próximo ano na secundaria. Que